A Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galiza, ADEGA, é unha asociación democrática, independente e sen ánimo de lucro que traballa na defensa do medio ambiente galego e global desde 1976. A idea do proxecto Ríos xurdiu en Cataluña no ano 1997 da man da Asociación Habitats. Foi en 2004 cando a ADEGA comezou a promover esta iniciativa en Galiza. O proxecto pretende involucrar a sociedade na conservación dos ríos, proporcionando ferramentas que garantan a súa participación. Na actualidade, o proxecto está financiado por Augas de Galicia e conta tamén coa colaboración da Confederación Hidrográfica Miño-Sil. Precisamente o proxecto Ríos atende a unha problemática moi acusada en Galiza e a que prestou moita atención a ADEGA desde distintos frontes, como é a situación dos ríos, o deterioro dos ríos por obras hidráulicas, por contaminación, por vertidos. É un proxecto de educación ambiental, voluntariado ambiental, ciencia cidadá, custo do territorio. Sin embargo, a parte de educación ambiental é transversal a todas estas cuestións. Hai 10 anos o proxecto Ríos asumiu o reto plantexado na Estrategia Galega de Educación Ambiental de levar adiante unha iniciativa de ámbito galego que estivera dirixida a todos os ámbitos de poboacións non só escolares e tamén que fora permanente e onde a metodoloxía fora fundamentalmente activa e participativa. Para min o proxecto Ríos foi un proxecto que me fixo crecer. Durante 10 anos eu fui crecendo con el, a miña filla tamén foi crecendo co proxecto Ríos. Quen ensucie sempre hai, quen limpe non. Bueno, desde Xestiga colaboramos co proxecto Ríos porque é unha pena esta pequena xoia que temos ao lado da casa. Pois é unha pena que non este como se merece, non? E que a xente poida disfrutar dela en boas condicións. A formación do voluntariado é fundamental para asegurar unha boa participación. O voluntariado recibe unhas nocións básicas do funcionamento do programa, sentíndose acompañado e apoiado en todo o proceso de participación. Os cursos de formación tratan sobre diferentes temáticas relacionadas cos ríos, ademais de explicar a metodoloxía do proxecto. En 10 anos, organizáronse 20 cursos de formación. O voluntariado foi partícipe no proceso de construción e ampliación do proxecto. A formación do voluntariado materialízase tamén nas saídas formativas. Consiste nunha inspección de río guiada polo persoal técnico do proxecto Ríos e constitúen un apoio moi importante para resolver dúbidas que xorden á hora de aplicar a metodoloxía. Aproximadamente o 45% dos grupos participantes no proxecto Ríos son centros de ensino. A custodia fluvial é unha proposta de participación cidadá no medio ambiente. Implica idear e desenvolver iniciativas que sirvan para mellorar ou conservar o estado dun río. Dependendo da actuación, da súa intensidade e duración, podemos falar de adopción de ríos ou de custodia fluvial. O Proxecto Ríos desenvolveu nestes 10 anos varias iniciativas de custodia en diferentes ríos de Galiza. O proxecto de custodia fluvial Ulla-Umia Lérez foi unha iniciativa desenvolvida en varios concellos que forman parte das bacías do Ulla, do Umia e do Lérez, na que entidades de todo tipo, asociación de pescadores, asociacións culturais, asociacións ecoloxistas, comunidades de montes, pois desenvolveron proxectos ao redor dos seus ríos. Na bacía do Ulla, o proxecto desenvolvido puxo en valor antigos roteiros e muiños abandonados. Na bacía do Umia, a Asociación Cultural O Fervedoiro pois puxo en valor o patrimonio cultural e natural do Río Gallo. Ademais, na bacía do Lérez se desenvolveu un proxecto por parte da Asociación de Pescadores e da Comunidade de Montes que declararon un tramo de pesca sin morte e ademais construíron e recuperaron as levadas de antigos muiños.